Mataría a esa xente que cando ven chegar a un gordo é como se viran chegar un extraterrestre. Hey, mira para aí. Hola, que vai ser? Pois 2 hamburguesas completas e 2 refrescos de limón. Carallo! Ainda vai quedar con fame. É que somos 2 persoas, e unha está aparcando. Hey, mira a outra. Hola, Pedro. Perdona, guapo. Nada. Que es que estas zapatillas son nuevas y me matan. Nada, non pasa nada. Sí, van ser de zapatillas. Sí. ¿Te pediste de comer? Sí, se traen agora a comida, Pero non sei se chegará para os dous. Qué bien, porque con esto del trabajo no tenemos tiempo ni de comer ni de vernos. Bueno, polo menos temos media hora para xantar así rapidamente e estar xuntos. Sí. Pero están xuntos. Si Dios nos cría, estarán rechos de amor. E de colesterol. E que tamaño de cama terán? Cara, que noxo. Hostia. ¿Soñaches eso mismo que yo? Sí, vai ser mellor ir a un sitio máis tranquilo. Vai arrancando o coche. Voy. Perdoa, mira, temos que marchar, temos aí un imprevisto. De todas maneiras, tens que mirar máis a quen deixes entrar no local, que hai xente moi estirada.